Cristina, Pepe, Adriana, Delia, Pablo e eu chamame Lista. Estamos totalmente a favor de que a chegada de persoas de fora de Galicia é unha oportunidade para o noso idioma. Imos demostrarnos que a Universidade de Chega Galicia non só non é unha ameaza, senón que pode representar unha forza vital que pode facer medrar e consolidar o noso idioma. Os nosos argumentos son 4. A expansión de comunidade de falantes, o reforzo do prestixio, o dinamismo lingüístico e a consolidación do galego como lingua útil. O noso primeiro argumento, a expansión da comunidade de falantes. Galicia leva unha pérdida de 100.000 persoas na última década. En cambio, a chegada de persoas de fora vai en aumento, como podedes ver de datos sacados do Instituto Galego de Estadísticas. Todas estas persoas que van aumentando co paso do tempo son oportunidades clave para o noso idioma. A maioría delas falan o galego e axudan a que a lingua non desapareza, todo o contrario, nace en novas voces e fogales. O noso segundo argumento, o reforzo do prestixio. Cando persoas de fora chegan a Galicia e falan galego, rompen cos estereotipos, cos prexuizos de que o galego é do pasado, o galego do rural, todo o contrario, converten a lingua. O galego pasa a ser unha lingua empregada tanto dende redes sociais ata o traballo. Ademais, organismos públicos como a Xunta de Galicia axudan a estas persoas a aprender galego correctamente, como nos cursos CELGA, que co paso dos anos vai aumentando a xente que se inscribe. Ou tamén cabe mencionar os obradoiros de acollemento lingüístico, que como podedes observar na foto están cheos de xente. O noso terceiro argumento, o dinamismo lingüístico. As linguas vivas evolucionan, e o galego tamén. A chegada de novas culturas achegan expresións, acentos e formas de falar que enriquecen o noso idioma. As palabras que podedes ver aí na imaxe son de fora, e máis expresións como ir a tomar unha birra, salir a traballar, ao curro, demostran que o galego sabe integrarse sen perder ningún tipo de identidade propia. O último argumento, a consolidación do galego como lingua útil. O 80% de persoas de fora de Galicia falan galego na escola, o 70% en cidades pequenas e ata un 55% cos amigos, según os datos da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Isto demostra que o idioma é útil, é funcional. As persoas que de fora están axudando ao futuro do galego. En conclusión, a chegada de persoas de fora sí é oportunidade para o galego, porque multiplica a comunidade de falantes, revaloriza o idioma, mantén o vivo renovando o enriquecendo o vocabulario e consolida o galego como unha ferramenta práctica para a vida cotidiana. Como dixo María Victoria Moreno, o galego non é unha lingua pequena, é unha lingua grande, dita por millóns de corazóns. Que máis dá de onde estexan estes corazóns? Deixo-vos cun vídeo que fixemos no noso colexio que é suficiente, é a nosa proba. Soñeza, viene de Marruecos e cada día falo mellor galego. Chámame Ismail, vini en Mauritania, gustame falar galego. Ola, soy Chení, e levo falando galego moitos anos. Ola, chámame Sal, estou aprendendo galego. Son Adriana, levo moitos anos en Galicia e gustame moito falar a lingua galega. Son Remo, veño de Marruecos e falo galego. Chámame Tan, levo 2 anos en Galicia, estou aprendendo galego. Chamamos logo a primeira intervención do grupo de contra inclusión.
Moi bons días. Moi bons días ao xurado, ao público e aos meus compañeiros de equipo rival. O meu nome é Aaron Buceta. E hoxe, tanto o meu equipo como eu vamos a dar a nosa opinión sobre a pregunta plantexada neste debate. É a chegada de persoas de fora de Galicia unha oportunidade para o galego? A ver, para nós, esta pode ser unha gran oportunidade para expandir a nosa lingua, a nosa cultura e as nosas tradicións. Pero, vendo como están as cousas e principalmente como nós mesmos, os galegos e galegas, tratamos a nosa lingua, creo que máis ben vai se tratar dunha oportunidade perdida. E diso é o que vengo a falar hoxe. Temos unha tese a cal sintetiza perfectamente a nosa opinión. A nosa tese é: non é suficiente con ter oportunidades, hai que aproveitalas. Pero evidentemente non viñemos a este debate únicamente con isto. Temos tres sólidos argumentos que creemos que poden convencer a calquera dos que estén oíndo este debate de que nós levamos a razón aquí. E son o argumento de usuarios, de disolución e de desplazamento. O primeiro argumento, o dos usuarios. Se cando chegan persoas de outros lugares que non son Galicia hacia as nosas terras non lles falamos en galego, a lingua vai acabar morrendo. Pensade, a maioría das persoas que chegan son xóvenes, que veñen aquí a estudar ou a traballar. O que conlleva que van relacionarse con moitos máis xóvenes. E, se vos fixades, nesta tabla que temos, a xente xoven é, precisamente, os que menos galego falan. E son os que máis falan en castelán. Isto que provocará que se as persoas que veñen de fora relacionanse con xente xoven, estas persoas falarán en castelán. E, por ende, estes nunca se esforzarán en aprender galego e, por ende, o galego acabará morrendo. Tamén temos un estudio do Instituto Galego de Estadística no cal demostrase como o galego ha ido perdendo forza a medida que han pasado os anos. Despois temos o noso segundo argumento, o da disolución. Galicia sufre dunha grave falta de programas e recursos para o ensino do galego das persoas de fora. Isto é un grave problema, xa que se non se poñen inmediatamente novos programas e recursos para que a xente poida aprender, estas persoas que chegan de outros lugares nunca poderán integrarse correctamente na sociedade galega e, por ende, ocurrirá unha grave división tanto cultural como lingüística na nosa terra. De feito, temos un estudo da Universidade de Santiago de Compostela no cal demostrase que un 60% das persoas que chegan de fora non saben falar galego. Un 60%, máis da mitade deles. Son datos moi preocupantes. Por ende, temos que facer unha solución inmediata hacia este grave problema. E o noso último argumento, o do desplazamento. Se as persoas non valoran a nosa lingua, a nosa preciosa cultura, esta acabará desplazándose hacia entornos máis informais. Por exemplo, a xente acabará falando únicamente na casa, ou co seu grupo de amigos, ou no seu pobo cerrado. Pero non a falarán, por exemplo, cando vayan a facer unha entrevista de traballo, ou cando teñen que firmar un papel importante, ou cando teñen que facer calquera acción medianamente formal, facendo que esta lingua, ademais de non ser usada, se vea como unha lingua de incultos ou de xente que non é formal ou educada, e non se verá como unha lingua que se pode usar en lugares importantes. Sen máis, vou a dar un pequeno repaso por os nosos tres argumentos. O primeiro argumento é o dos usuarios, no cal demostrase que, como a maioría de inmigrantes son persoas xóvenes que veñen aquí para traballar ou para estudar, relacionaránse, evidentemente, con persoas xóvenes. Non en todos os casos, obviamente, pero, bueno, o máis probable. Xa sean compañeros de traballo, da escola, etc. Facendo que, como os xóvenes somos precisamente os que menos falamos castelán, nunca acaben aprendendo correctamente a nosa lingua. E, por ende, a lingua acabará morrendo. O segundo argumento, a disolución. Galicia sufre unha grave falta de programas e recursos para que a xente que ven de fora de Galicia aprenda a nosa lingua. E, por ende, se isto sigue así, estas persoas non se podrán integrar correctamente na nosa sociedade e ocurrirá unha grave división, tanto cultural como lingüística, na nosa terra. E, por último, tamén temos o desplazamento, no cal a lingua, se non se valora correctamente,
acabarase desplazando a entornos moito máis informales, como por exemplo a casa, a familia, os amigos ou o pobo. Sen máis, moitísimas grazas por escoitarme. Sabago Algeir, Ana Lina, Alawi Mamun, Uana Mensituan. Bos días, eu son Lina, Alawi Mamun e son de Tetuán, Marrocos. Eu son o exemplo de que os inmigrantes somos unha oportunidade para a lingua galega. Gustaríame comezar falando do vosso primeiro argumento, o dos usuarios que reivindicades de que a xente xoven non fala galego. Vou comezar falando sobre a escolarización en galego. É o meu primeiro argumento. Os fillos de persoas migrantes que residen en Galicia escolarízanse por norma xeral no sistema público galego, onde o galego é unha das linguas vehiculares. Isto garante a súa exposición diaria á lingua dende idades tempranas, normalizando o seu uso e favorecendo a adquisición natural do idioma. Datos como os que nos ofrece o Instituto Galego de Estadística, a IGE, máis do 90% das persoas menores de 30 anos aprenderon galego na escola, incluindo tamén os fillos de familias inmigrantes. No 2023, o Programa Galego de Acollida e Apoio ao Alumnado Estranxeiro puso en marcha medidas específicas para facilitar a aprendizaxe do galego entre estudantes recén chegados, con resultados positivos en integración e uso lingüístico no medio escolar. Avaliacións iniciais mostran que tras un ano de participación, un 80% do alumnado mellora significativamente a súa comprensión e expresión oral en gallego. Tamén temos estudos como o de Ana Iglesias da UCC que mostran que os nenos e nenas de orixe inmigrante acadan competencia comunicativa en galego. Que no caso das persoas que xa non están estudando, como crees que poderían aprender o galego? Porque hai persoas que veñen únicamente a traballar. Teño un punto específico para eso, que son participación en programas de aprendizaxe, que é o meu seguinte punto, entón vou acabar este, e vou a eso e te respondo, vale? Que dime en que acadan competencia comunicativa en galego grazas á metodoloxía por inmersión e apoio aos docentes. O vosso segundo punto era a disolución, é dicir, falta de programas. E teño aquí unha serie de programas que evidencian que sí que se pode aprender galego. Diversas institucións galegas ofrecen de forma gratuita en lingua galega, ofrecen formación gratuita en lingua galega destinada a persoas adultas. Esta formación non se lles permite desenvolverse mellor, senón que amplía a comunidade de falantes, aumenta o número de falantes. Temos o programa Neofalantes. A Xunta de Galicia e a USC renovaron no 2024 o seu acordo de colaboración para estudar e promover o fenómeno dos neofalantes. É dicir, persoas que aínda non teñen o galego como lingua inicial e deciden adoptala. O proxecto ten unha duración de 3 anos, dende 2024 ao 2026, e un orzamento de 80.000 euros, e céntrase especialmente en colectivos como o da emigración. Tamén creouse un portal web, neofalantes.gal, que serve como punto de encontro para persoas que adoptaron o galego. A través desta plataforma difúndese noticias, testemunhos e contidos que promoven o uso activo da lingua. Logo, tamén compre falar da oferta educativa que ofrece a EOI, Escola Oficial de Idiomas, que imparten cursos de lingua galega dirixidos a persoas adultas, incluindo migrantes que desexan integrarse na sociedade. Estes centros ofrecen preparación para os exames de certificación oficial de galego, o CELGA, que no 2024 tiña 1.200 plazas e este ano, en 2025, aumentou a 1.750, un aumento de 550 plazas, o que evidencia a participación. Tamén temos cursos gratuitos que convoca a Xunta anualmente. Estes cursos adecan ter unha duración de 60 horas e impártese tamén en liña. Son para maiores de 16 anos e son unha oportunidade para que as persoas inmigrantes adquiran competencia lingüística formal. Moitas grazas. Mentres vai saindo a computadora en contra, e como
comunicamos que tedes un aviso por exceder os 10 segundos, máis de 10 segundos da intervención. Non supón nada que non se acumule máis a iso, así que máis ollo a contar de palabras. Hoxe, neste escenario, o meu equipo e máis eu imos defender a postura a favor e o equipo en contra. E o outro equipo vendrá a defender a súa postura totalmente a favor. Quero que estedes moi atentos a miña compañeira Irene, que vai nos estar axudando neste debate facendo unha reacción química. Nos vimos a defender a pregunta que se nos formula. A chegada de persoas procedentes de fora da Galiza é unha oportunidade para o galego? Para nós é un rotundo non. E por iso o meu compañeiro Aarón acordaremos do que hai dito. Ha falado sobre os nosos 3 argumentos e a nosa tesis, que vades a escoitar moito neste debate porque queremos que quede moi clara, porque é unha cousa moi importante que axudanos a explicar por que sabemos isto. E para isto, todos os meus compañeiros e máis eu vamos ir recordando pouco a pouco, para que este moi clara e estedes atentos. Pero que está pasando? Quero que estedes atentos ao que vai facer a miña compañeira Irene, que agora veredes a reacción. Pero pouco a pouco veredes o que pasa. Quero comezar refutando os argumentos do equipo contrario e recordando a nosa tesis, que non é suficiente ter oportunidades, hai que aproveitalas. Hola, son Kira Rodríguez e veño a refutar os argumentos do equipo contrario. O seu primeiro argumento, a expansión de comunidade de falantes. Estad atentos, a reacción parece que non está salindo moi ben. Hai burbuxas que van hacia arriba e iso non é para nada o que queríamos. Ao que viña, o seu primeiro argumento. Quero refutalo con uso de usuarios. Por que? Porque a expansión de comunidade de falantes isto non é así. Porque a gráfica do Instituto Galego de Estadística mostra como somos moi poucas persoas as que falamos galego neste últimos anos. E que pasa cando se nós mesmos non falamos galego? Que as persoas que veñen de fora non o poderán aprender, se nós mesmos o falamos. Por eso, quero que penseis unha cousa. Cantas máis persoas de fora veñan, se xa somos poucas as persoas que falamos galego, o número de persoas que non falan galego vai subir maioritariamente, facendo que se note que pouco a pouco, cantas máis persoas de fora veñan, isto non será así, esa subida. O seu segundo argumento, o reforzo do prestixio. Quero refutalo con o seu argumento de desplazamento. Que isto é que vamos deixando o galego pouco a pouco para fora. Isto xa o dixo o meu compañeiro Aarón, pero pensade nunha cousa. Se estamos nunha entrevista de traballo, que pasa? Se a nos falan castelán, non sei, se é un tipo de respeto. O que? Pero nos vamos a falar castelán. Non sei por qué. E pensade unha cousa, se facemos isto, nestas situacións, que faremos cos persoas que veñen de fora? Que a lo mejor
falan chino, xaponés ou calquer outra cousa. Que vamos a facerle? A falarle inglés ou, a lo mellor, un castelán moi lento para que nos entendan. E iso non axuda a que aprendan galego, facendo que ese número sea aún menor. O seu terceiro argumento, o dinamismo lingüístico. Quero que pensedes unha cousa. Poucas persoas falamos galego, como habéis escutado moito neste debate. Se somos poucas persoas que falamos galego, non só é que vai haber moitas menos persoas, senón que xera unha división cultural e lingüística o que provoca que esas persoas falen moito menos galego. E o seu último argumento, a consolidación do galego como lingua útil. Investigación realizada polo Instituto da Lingua Galega e outros centros sociolingüísticos indicaron que en áreas urbanas crecentes inmigrantes o uso de galego vese limitado. E cos nosos tres argumentos que recordou o meu compañeiro Aarón, dicimos que non. A chegada de persoas procedentes de fora de Galiza non é unha oportunidade para galego. Moitas grazas. Mentre se prepara a compañera do TPR Galaxia, comentarvos que tamén tedes un aviso por exceso de tempo. Son 4 minutos a recitación, así que non supón nada, non sei que se aprovechan. Vale, gustaríame comezar mencionando que vos dixestes que persoas, por exemplo, que dixe china, xaponés, non saben falar galego, pero no vídeo mostrábase a unha pena que non se pudo ver a un rapaz chino do noso colexio, perdón, vietnamita, do noso colexio, que podía falar perfectamente galego. E agora gustaríame comezar falando que a nova xeración de falantes conscientes, xa que vos mencionástedes no vosso primeiro argumento e volvístedes a mencionar na refutación de que a xente xoven en Galicia non fala galego. Iso é verdade. En Galicia cada vez o número é menor de falantes. No 2023 hubo un aumento... En Galicia cada vez hai máis emigración e, pola contra, o número de falantes xóvenes é menor. Especificamente, en Galicia só falan habitualmente un 11,7%, e ali mostramos a necesidade de que a nova xeración de falantes empreguen a nosa lingua, porque senón, ao final, vais a perder. E se nós non estamos facendo o sacrificio de falar a nosa lingua, debemos valorar que outras persoas inmigrantes o estén intentando. Temos datos como en Lugo, que a chegada de alumnado de países como Pakistán, Marruecos, Brasil, a pequenos colexios rurais contribúe tamén á súa supervivencia. Estudantes como Aixa, que se adaptaron rapidamente ao galego tras 6 meses en Galicia, exemplifican a integración activa das novas xeracións falantes. Agora gustaríame pasar aos... Se esta chegada de xente non se ofrece a aprender a nosa lingua, para vos seguiría sendo unha oportunidade? Pero é que iso non é unha realidade, porque os inmigrantes sí que se están ofrecendo a aprender a nosa lingua, tanto xóvenes na escola e adultos no ámbito laboral, que este é o meu seguinte punto, que vos reivindicades que a nivel formal, como por exemplo no traballo, non se usa o galego. En sectores como atención ao público, hostalaría, administración ou sanidade, o uso do galego é habitual. Isto impulsa a traballadores e traballadoras migrantes a aprender a lingua para poder entender mellor a clientela. Por exemplo, o uso de galego en sectores máis específicos, como na atención ás persoas maiores, onde moitas mulleres de orixe especialmente latinoamericano coñecen castelán,
deciden aprender galego para comunicarse mellor coas persoas que coidan, xa que en Galicia o 48,5% das persoas da terceira idade comunícanse únicamente en galego. E isto mostra o seu interese na integración no entorno laboral, porque a xente da terceira idade aquí de Galicia tamén coñece castelán, e esas mulleres poderían comunicarse perfectamente en castelán, pero deciden facer un esforzo e integrarse no entorno laboral e comezar a falar galego. E agora gustaríame preguntarvos a todos: non vos parece moi hipócrita que nós, como galegos, xulguemos ou critiquemos como falan os inmigrantes a nosa lingua? Se nós, que non somos galegos, non o falamos e renunciamos a nosa lingua, cultura e identidade, por que criticamos que outras persoas estén facendo un esforzo por revitalizala? Moitas grazas. Segunda refutadora do equipo en contra, por favor. O máis así que se poida. Son Alba e veño a facer a segunda refutación totalmente en contra da pregunta que se nos formula. Como podedes ver, a miña compañeira está intentando xuntar auga e aceite. E como veredes máis adelante, iso non se pode. Quería falar sobre o que comentaches antes sobre a escolarización do galego. Xa que non é tanto a capacidade de poder falar galego. Eu sei falar galego, ti sabes falar galego, pero o ámbito, a pregunta non é esa, ti utilizas na túa vida diaria, utilizas o galego, podes falar outros idiomas, pero non utilizalos sempre. Tamén falaches de que hai cursos lingüísticos, pero a maioría de xente de outros países que veñen aquí poden vir sen diñeiro, sen papeles e en condicións lamentables. Por lo cal, esas persoas o que van a estar a mirar non vai a ser para poder falar galego, senón que, como algunhas que ni sequera poden falar castelán, intentarán falar a lingua mayoritaria e que máis usa a xente. Sí? Eses cursos son gratuitos? Sí, pero es que non estamos falando de diñeiro, estamos falando de necesidade. Se ti chegas a un país no cal non tes nada, o primeiro que vas a intentar é falar o idioma que só falan algunhas persoas o no cal podes falar en todo o país. A continuación, tamén falachedes desta nación de comunidades falantes, dicindo que perdemos persoas de Galicia e que veñen máis persoas de fora, con lo cual pretendedes que renoven esas persoas e que poidan falar a xente de fora. Pero se ti mesma, que eres de aquí, non podes falar o galego, non podes pretender que veñan outras persoas de fora que non teñen nada que ver e que eles se que fagan o que nós mesmos non facemos. Entón, estaríamos pretendendo que outra xente faga o que nen sequera nós, que somos de Galicia, que de verdade necesitaríamos apreciar o noso idioma, que esas persoas poidan querer. A continuación tamén falábades de reforzar o prestixio. Vou recordar os nosos tres argumentos. O de dilución, que fala da falta de recursos para ensinar o galego, o de usuarios, de que pouca xente fala galego, e desplazamento, que deixamos o galego para a situación o castelán para outras máis públicas, dándolle máis prestixio. E por último, quería recordar a nosa tese. Non é suficiente ter oportunidade, hai que aproveitalas. Ya está.
hoxe, durante todo o debate, a miña compañeira Irene fixo experimentos que son auga colorante, que representa o noso primer argumento, que é usuarios, a reacción fallida, que representa o segundo argumento, que é a disolución, auga e aceite, que representa o desplazamento, o segundo argumento, o desplazamento. Moi bons días, xurado, público e equipo contrario. Chámame Zaida e hoxe veño a facer o peche deste debate donde o punto de vista totalmente en contra da pregunta que se nos formula. Pode ser unha oportunidade, pero temos que saber aproveitala, senón será unha oportunidade perdida. Novamente vou a recordar a nosa tesis. Non é suficiente ter oportunidades, hai que aproveitalas. Vou a repetir os nosos 3 argumentos. 1. Usuarios. Somos poucas persoas que falamos galego. Cantas máis persoas vayan de fora, vai haber un número máis alto de persoas que falen castelán e un número máis baixo que falen galego. Eso produce que cantas máis persoas falen castelán, menos persoas entenderán o galego. O noso segundo argumento, disolución. Falta de programas para enseñar galego. Isto será unha división cultural e lingüística. Por eso, o experimento que fixo a miña compañera Irene que foi a mestura que non funcionou ben, significa que a mesturarse tantos idiomas a haber tantos idiomas non se pode decidir de cal idioma poden aprender a falar. O noso tercer argumento, que é desplazamento, deixamos o galego para as situacións máis informales. Por exemplo, cando estamos na casa con os nosos pais e os avós, que a familia que é máis maior soe falar en galego, xa que os teñen acostumbrados a falar en galego. Tamén pode ser no traballo, que son, por exemplo, traballos de campo, que os soen falar en galego, xa que xeralmente as persoas que traballan no campo soen ser persoas máis maiores e adultas. Grazas por escoitarme. Buenos igual a todos, me chamo Adriana, traes que en Galicia cun moptán, si son de Rumanía. Acabo de dicir que chamome Adriana, levo vivindo en Galicia 8 anos e falo perfectamente galego. Bos días, unha vez chegados ao final deste expendio de debate, o meu equipo e máis eu temos unha opinión un pouco máis distinta ao do equipo contrario. O equipo contrario dan 3 argumentos. O primeiro é usuarios, nos que lles falamos, nos que din que non lles falamos en galego a xente, e que a xente xoven non fala, e que esa lingua acabará morrendo. No segundo argumento, disolución, din que hai falta de programas e recursos para ensinar o galego. E no terceiro argumento, desplazamento, din que non valoramos a lingua, que non valoran a lingua, e que só imos acabando falar en galego na casa e co grupo de amigos, e que a lingua acabará morrendo. Quero recordar os nosos 4 argumentos: a expansión da comunidade de falantes, reforzo do prestixio e da modernidade, renovación e dinamismo lingüístico e a consolidación do galego como lingua útil e funcional. Primeiro, expansión da comunidade de falantes. Cada persoa que chega e aprende galego convértese nun novo falante. Vemos como nos colexios, nas rúas, nas actividades culturais, o galego incorpórase á vida diaria. Isto significa que o galego gaña falantes. Segundo argumento, reforzo do prestixio e da modernidade. E a diversidade de falantes trae novas formas de expresións que enriquecen o galego, incorporanse palabras, estilos e acentos que refrescan a nosa lingua. Terceiro, dinamismo lingüístico. Cada persoa de distinto lugar elixe falar ou non a lingua galega. Rompen as ideas de que o galego é unha lingua
do pasado e emprégase tamén na poboación máis nova. E cuarto e último argumento, consolidación do galego como lingua útil e funcional. O uso do galego por persoas recén chegadas demostra que a lingua serve para traballar, estudar e facer calquera cousa. A lingua precisa revitalizarse e a poboación inmigrante pode ser clave nese proceso. Os inmigrantes somos unha oportunidade para o galego. O galego non é só de quen naceu en Galicia, senón de quen o fala, o sente e o comparte. Mucho máis futuro, moitas grazas.